Que pasa o siguiente? Moi buenas, doctor Bellino. Hombre, señor Risardo, canto tempo, como vai, Que home? tal? Moi ben. Oi, vexo moi ben, sente aí. Gracias. Ten un aspecto maravilloso, Pois a verdade é que sí, Home. a verdade é que me sinto estupendamente. Home, Estou como nunca estuve mellor. Pois non sabe canto me alegro, porque eu sempre lle tuve moito aprecio xa desde que viñen pa aquí, pa este sitio. Xo Pero, sei. contemelo, porque está tan contento. Voulle contar. Digo, Fun de vacacións alá ao Brasil moi bonito. e botei unha moza alá. Ah, sí, non me diga. Como yo conto? Mira, por favor, Unha claro. rapaza de 23 anos, guapísima, e baila na samba que mete medo, amigo. Pero vamos a ver, señor Lisardo, a súa edad, unha moza de 23 anos, a mí non me parece moi apropiado. Bueno. Digo eu. Xa parrachá. Maravilla, desde cando con ela volvimos mozo. Bueno, Coñe dicir que a teño eso- embarazada. Como? Que está Un embarazada? paio, Como é que está ela. embarazada? Meu? Estamos esperando un fillo. Mire, señor Lisardo, non mo toma mal, pero alá no meu pueblo onde nacín eu había un home que era moi bo cazador e il iba todos os días ao monte, non perdía un día. Pero claro, os anos foron vindo e un día levantouse a mañá e o home engañouse. En vez de coller a escopeta, colleu o paraguas que estaba ao lado. Bueno, ao vir os anos todo é despistes. Claro que son despistes. O caso, o homiño chegou ao monte, iba polo camiño de arriba, e saliulle un cuello. Entonces, colleu o paraguas, sacouno, apuntoulle, ¡pam! E o cuello caeu morto redondo no camiño. Bueno, xa parrachá. Ese é imposible, eso seguramente foi outro cazador que lle disparou. Efectivamente, señor Lisardo, efectivamente. Aí onde lle quería chegar eu. Que me está dicindo? Que me quere dicir que o rapá non é meu? No. No, mire, Home, vamos a ver. Eu non digo eso. Eu non digo que o rapaz non sea seu, Usted xa é grandiño, xa ten unha edad, xa sabe de sobra o que fai, a min eso, Sí, claro. ni me va ni me viene. Pero digo eu que non viría a consulta solo para me dicir que ten moza en Brasil. non. Pois dígamelo, a ver. Tiña un dos, eu sabe que confío moito en usted, que lle teño moito aprecio, Sí, que usted entende moito. Xa, sabe que Eu non. basicamente o que quería Sí. é que me baixe usted a potencia sexual. Home. Non se ría que lle arreo un... No. Vamos a ver, señor Lisardo. Xamos serios. A súa edad... Que potencia sexual vai tirar a súa edad? Que potencia Muchísima. sexual? A súa potencia sexual está toda aquí na cabeza. Xo sei, carallo, Claro. pois penso que era como abaixo onde ten que estar, que na cabeza escusua. Home, Jasur bendito como se pon isto na cabeza, Dios mío. Bueno, pois, vamos a ver, mire, voulle recetar unhas pastillas de melampina. melampina. Pastilla de tío, melampina. hombre. Tómeme un ao día e nunca máis de 4 a semana, porque estas pastillas son moi boas peso, pero son malas para o corazón. Isto pode dar un infarto, non é unha broma, Bueno, Vamos pois con Dalfa haberá que morrer tamén, ou? No, bueno, eso... usted verá. Claro. Usted fa o que queira. Pero ás veces é mellor non se arriesgar. Mire, dunha vez andaba un boi facendo nun prado e andaba unha mosca. Bueno, unha mosca non, un tabao deste grande, non? Unha mosca grande. Un tabao deste que pican. Bueno, andaba o tabao toda a tarde no lombo ao boi e o boi corraba un traballazo. Tras para o lado, tras para outro. Pero non o daba pillado. Pillado, estaba moi fino. Estaba moi fino, señor Lisardo, claro que é fino. O caso é que alá xa contra a noitiña o boi meteuse debaixo uns castiñeiros, á sombra que había ali. Estaba romeando tranquilo. E veu o tabao e pousouse así na punta do fuciño. O fuciño. Foi o boi, botou a lengua fora, ¡zar! Mandoulle, matou no redondo. Coa lengua. Claro, Que coa fino lengua. boi, carallo. Fino, sí, señor. Sí, Fino. señor. E agora diga unha cousa. Co esta historia que lle contei do boi e do tabao, a que conclusión chegou? Conclusión. Claro. Terei que comer erva. No, home, non, vamos a ver. No, non ten que comer erva, no. Usted o que ten que facer é facer como o boi. Facer como o boi. Claro. Rumear. No, ten que facer como o boi. O que non dea feito co rabo, faga ca lengua que lle é igual, home. É marda. Bueno, Claro, chapa. marcha lá. Deixeseme de... Ten igual. moito conto hoxe. No, pero... Deixeseme de historias e deme pa cá a receta. Bueno, alá Vou usted, probar como as queira. pastillas esas a ver se funcionan Bueno, ou pues, non. aí lle vai a recetiña firmada. Aí. Pero, por favor, teñame cuidadiño coas pastillas que son moi fuertes. Bueno, Tómalas xo por iso. terei, home, usted Que tranquilo. nos conocemos, señor Lisardo. Bueno, moitas gracias. Veña. Outro día. Ala. Jesús bendito, como está isto, home. Muy bien. Los señores doutores e pacientes. Aí está o gran descubrimento da temporada pasada. Martín Varela de Ferrol, xunto con Maré, foron os descubrimentos do lugar.